A Agás ofertará no segundo semestre preto de 840 prazas para a formación da Policía Autonómica, Policía Nacional e Garda Civil. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe estes plans de formación que se van centrar en temas de relevancia como incendios menores ou violencia de xénero. A Academia Galega de Seguridade Pública ofertará durante o segundo semestre un total de 837 prazas para a formación de cadros de persoal das forzas e corpos de seguridade. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe os plans de formación continua para os próximos meses da Garda Civil, Policía Nacional e Policía Autonómica. Deste xeito, consolídase a formación que se iniciou en 2015, tras a asinatura dun convenio neste sentido co Ministerio do Interior. No caso da Policía Autonómica ofertaránse 193 prazas en 10 cursos, entre os que destacan os de habilidade de comunicación nos centros escolares, menores, a investigación de incendios ou violencia de xénero, delitos sexuais e delito de acoso. O persoal da Garda Civil terá a súa disposición 434 prazas, distribuídas en 17 actividades formativas. Neste caso, destacarán cursos destinados ás medidas de prevención de incendios forestais, formación en materia de aduanas, legislación marítima galega ou habilitación para pilotar drons. Xa por último, a Agás habilitará 210 prazas destinadas á Policía Nacional. Contarán con 10 cursos sobre actuación ante secuestros, extorsións e incidentes con reféns, custodia de persoas, violencia de xénero ou tratamento policial de menores. Compre lembrar que a esta formación súmase a convocatoria xa publicada no Diario Oficial de Galicia a finais do mes de xullo, destinada a policías locais con máis de 1000 prazas e 54 cursos.